Señoras y señores, muy buenas noches y bienvenidos a una nueva edición de Galicia Opina en este 15 de diciembre de 2011. Les presento a los diputados que me acompañan esta noche en esta mesa. En representación del Partido Popular de Galicia está con nosotros el diputado Jacobo Moreira. Muy buenas noches y bienvenido a Popular. Creo que es la primera vez para los tres diputados de esta noche, así que a los tres les doy la bienvenida a esta casa. En representación del Bloque Nacionalista Galego está con nosotros esta noche el diputado Enrique Vieites. Boas noites, benvido. Boas noites e moitas gracias. Y finalmente, en representación del Partido Socialista de Galicia, está con nosotros el diputado Joaquín Fernández Leiceaga. Muy buenas noches. Hola, y bienvenido, Popular. Bien, gracias. Y con nosotros también está, como cada jueves, nuestro compañero de redacción Marcos González, que nos irá transmitiendo los correos y preguntas de nuestros telespectadores. Muy buenas noches, Marcos. Hola, buenas noches a todos. Una semana más seguimos dándole voz a nuestros espectadores que en esta ocasión nos han preguntado sobre Amaiur y sobre Urdangarín. Lo iremos viendo. Muchas gracias, Marcos. Pues estamos contigo en unos momentos. Como siempre, el debate de esta noche estará centrado en dos grandes temas. Estamos a solo unos días de que llegue la Navidad, a solo unos días de que lleguen los Reyes Magos, y en muchos hogares españoles y gallegos lo que se pedirá seguramente será un puesto de trabajo. Los datos del desempleo de noviembre en Galicia han empeorado, aunque Galicia está a unos 4 puntos por debajo de la media nacional en cuanto a número de desempleados. Son cerca de un cuarto de millón las personas que buscan un empleo en Galicia y, por tanto, parece natural que buscar soluciones a esta lacra sea motivo de discusión en la Cámara Autonómica. Y si la primera preocupación para los gallegos y para los españoles en general es el paro, el tercer problema que más preocupa a los ciudadanos es el comportamiento de los políticos. Por ello, el Parlamento de Galicia ha decidido publicar el patrimonio de los diputados y diputadas de la Cámara Autonómica, un gesto de transparencia hacia una ciudadanía escéptica y particularmente crítica con la gestión del dinero público. El presidente de la Xunta de Galicia reconoció ayer que la situación de Galicia es crítica, que la situación económica es crítica y que los datos del desempleo son malos, pero confía en que en el 2012 comience la creación de empleo. En el caso del Partido Socialista de Galicia, por su parte, se ha propuesto una reforma de los presupuestos del 2012 para crear 20.000 puestos de trabajo. En el siguiente informe tienen ustedes toda la información. Xunta y oposición coinciden en que el paro representa la mayor preocupación de los gallegos, pero en poco más. Si los nacionalistas denuncian el incremento del paro en Galicia, que supera en términos absolutos al de las demás comunidades autónomas, el presidente de la Xunta contesta aclarando que eso no sucede en términos relativos y comprometiéndose a crear empleo para finales de 2012. Y si Aymeris pregunta por qué debemos esperar un año para crear empleo en Galicia, Feijóo recuerda que se debe analizar nuestra situación atendiendo al contexto. O día 31 de decembro, cando tomemos as uvas, o que temos que dicir é que o ano pase canto antes, que o 2012 pase canto antes, e a ver se a final de ano, contra final de ano, se empeza a criar emprego. Pero, como se fose un fenómeno natural, non por nada que teña a ver coa acción do goberno galego. Creo que debería recordar, polo menos, ou non esquecer, que Galicia non está en Alemania, que Galicia non está en Holanda, que Galicia non está en Suecia, que Galicia está en España, nunha España que asusta a Europa. Pero en algunas ocasiones, entre las cifras arrojadizas y el combate de interpretaciones, aparecen atisbos de debate constructivo. Pachi Vázquez propuso un pacto para reformar los presupuestos del año que viene. Pretende movilizar 120 millones de euros de otras partidas con la intención de crear 20.000 puestos de trabajo. Un 1% do orzamento deste país non sería xusto adicalo ao maior problema que teñen os homes e mulleres deste país? Concrete, señor Feijóo. Moitas gracias, señor Apunte. Vázquez. Moitas Nós gracias. estamos dispostos a apoyalo e asumir esa responsabilidade. Feijóo responde recordándole que la Xunta ha movilizado un presupuesto bastante superior en el último mes en iniciativas estructurales que generan directamente puestos de trabajo. Nun mes, cinco propostas, señoría. Cinco propostas que supoñen 350 millóns de euros. Vostede fala de 120. Podemos velo, podemos velo. Pero de todas formas afirma agradecer la propuesta de los socialistas y se compromete a estudiarla de cara a la aprobación de los presupuestos prevista para la semana que viene. Bien, pues señor Leiceaga, el secretario general de los socialistas gallegos, Pachi Vázquez, proponía hacia esta propuesta de trasladar 120 millones, entiendo, sacar 120 millones de ciertas partidas. Desconozco a qué partidas se está refiriendo. Vamos a ver, son múltiples partidas recortando, pois, entre outras cousas, pois, gastos que se chama investimento inmaterial, que, en fin, é unha forma de publicidade máis ou menos encuberta, ou gastos correntes de diversas consellerías que creemos que se poden recortar un pouco máis para movilizalos en favor, pois, por exemplo, das políticas activas de emprego, no? Que é unha das grandes capacidades que ten en Galicia para poder actuar, digamos, sobre os recursos humanos de que dispoñemos para facelos máis empregáveis, no? É dicir, en fin, máis favorablemente insertados no mercado de traballo. No? Esa é a línea. No? Hai outras accións, desde logo, que a Xunta de Galicia pode acometer en favor. Concretamente, ¿qué se puede hacer con esos 120 millones? Pois se pode favorecer, por exemplo, a presencia exterior das empresas. Unha das grandes eivas que ten a nosa economía é que está excesivamente centrada en Europa. O mercado europeo o ano que ven e o seguinte vai ser un mercado, si non recesivo, polo menos con un crecimento moi baixo. Explorar novos mercados en países emerxentes, algúns ben coñecidos, a India, Brasil, etc., pero outros máis próximos e moi importantes, como pode ser Turquía, e outras das cousas que podemos facer con ese diñeiro. No? E logo, pois, se pode facer outras cousas máis, digamos, a unha escala máis micro, digamos, en relación coa formación para o emprego ou cuestións deste tipo. No? Señor Vieites, ¿el Bloque Nacionalista Galego comparte la propuesta que ha hecho ayer el Partido Socialista? Ben, en primeiro lugar, nós temos unha proposta, o que pasa que está pendiente de debate para a semana que ven nos orzamento de carácter xeral. Nós, entre outras cousas, facemos unha proposta que se chega aos 90 millóns de euros reorientando determinadas partidas dentro da propia Consellería de Traballo e Benestar Social e que iría dirixido exclusivamente á contratación, non a formación nin a outro tipo de políticas activas, sino única e exclusivamente a contratación de persoas mediante a reformulación dos programas de cooperación que ten a Xunta entre a Xunta e o Concello. Entón, o que sería un plan diseñado entre a Xunta, os concellos e as pequenas e medianas empresas nas que participarían a nivel local, porque teñas en conta que a inmensa maioría das empresas galegas son máis ben pequenas que medianas e grandes moi poucas como tal. Entón, partindo dos recursos locais, das empresas de carácter local, servirían para realizar traballos de grande incidencia social que non fosen de carácter estrutural para os propios concellos. Eso permitiría, ao noso entender, contratar aproximadamente sobre 20.000 persoas con esa movilización dos 90 millóns de euros, máis aqueles recursos que puseran as empresas, que algo tamén terían que poñer, e, polo tanto, iría orientado a dúas cuestións: contratación de persoas e, polo tanto, as cotizacións, mellor dito, as indemnizacións que hai que pagarlle por desemprego xa non terían obxecto, por un lado, e por outro lado que permitirían sería reactivar o consumo local, porque esas persoas si terían un emprego, terían un salario, e polo tanto eso podería tirar, insisto, da produción ou da actividade de determinadas empresas. Señor Moreira, ayer el presidente de la Xunta de Galicia le respondía a Pachi Vázquez que el gobierno prefería trabajar con medidas más estructurales, ¿no? A lo mejor no tan puntuales o que afectaran solamente a un porcentaje relativamente pequeño, ¿no? Si entendemos que son 250.000 los ciudadanos que buscan trabajo. ¿Esa es la línea que defiende el Partido Popular? Por supuesto, onte o presidente da Xunta de Galicia explicou claramente que todas as medidas que está levando a cabo, as últimas medidas que puso en marcha neste último mes, son cinco medidas as que concretou, que supoñen un investimento de 350 millóns de euros. O que chama a atención é que o secretario dos socialistas, o señor Vázquez, dixera, eu creo que igual nun desliz na súa explicación, dixo que por unha vez que iba a facer unha proposta. Bueno, isto deixa en clara evidencia cal é a súa postura, que nunca fixo propostas e por unha vez que fai unha proposta, pois quero poñer en valor, non? Pero chama a atención cando pasou o trámite de presentación de emendas aos orzamentos, non ten reflexo, non presentaron ningunha proposta a través da articulación de emendas nos orzamentos da Xunta de Galicia. É unha proposta que xurde agora, que anunciou onte no Parlamento de Galicia, pero desde logo que non ten reflexo nas súas propostas nos orzamentos, porque o orzamento é a folla de ruta que ten que seguir un goberno. E se non está no orzamento, o que non está no orzamento, digamos que non existe. Por lo tanto, mal pode formar parte da política dun goberno unha proposta que non poda ter reflexo nese orzamento. En todo caso, nós, como dixo o noso presidente onte, estamos dispostos a estudiar calquera proposta que veña da oposición, esperamos un ánimo constructivo na situación na que nos atopamos actualmente, está claro que de aquí temos que sair todos conjuntamente, pero sin facer simplemente poses ou fotografías ou anuncios fastuosos, pero que non teñen reflexo en propostas concretas. Señor Leiceaga, quere contestar? Vamos a ver, o señor Pachi Vázquez o que di é que por unha vez, dado que se trata dun trámite de preguntas ao presidente, o trámite se chama así, dice, por unha vez, a pesar de ser de preguntas ao presidente, vou facer unha proposta. Porque está claro que na dinámica parlamentaria as propostas forman parte de outro tipo de iniciativas e están noutro momento do pleno, non? E non é certo que non fixéramos ningunha proposta durante o trámite parlamentario. Houbo unha proposta alternativa que mobilizaba máis de 400 millóns de euros no orzamento deste ano, dos cales 120 iban dirixidos xustamente a políticas activas de emprego. É dicir, que o que onte formulou o señor Pachi Vázquez. Por tanto, eso non é así. É dicir, outra cousa é que se pode discutir si é suficiente, insuficiente, etc. E aí, efectivamente, nós non podemos competir co presuposto da Xunta, que ten moitas partidas cautivas que nós creemos que deben facerse igual. Pero nesos 400 millóns atendíamos a tres criterios básicos. Creación de emprego, primeiro; segundo, servizos ligados ao estado de benestar; e terceiro, educación. Eran as partidas que reforzábamos. Entón, eso forma parte do trámite parlamentario que se completará a semana que ven. Na semana que ven veremos si a oferta do señor Feijóo, dicindo vou ter en conta isto, pois se concreta en algo ou non. Veremos que pasa coas enmendas que presentamos os dous grupos da oposición, porque hai unha parte das enmendas do bloque que a min tamén me parecen razonables e que nós, desde logo, vamos a apoiar. Bien, si les parece, ayer el presidente de la Confederación de Empresarios, el presidente de los empresarios españoles, proponía recortar el número de personal de funcionariado del sector público y también defendía a Rosell los llamados mini empleo. Escuchamos las declaraciones que hacía ayer. En este momento el Estado está en pérdidas y lo que no tenga que hacer el Estado, pues, como en las empresas privadas o estamos haciendo, hay que tratar de gastar lo que hay que gastar, pero, digamos, lo que no se puede hacer es gastar porque sí y poner empleados públicos donde no hagan falta. No podemos seguir teniendo 4.700.000, 4.600.000 parados. No puede ser. Les hemos de dar alguna salida. ¿Y qué mejor salida que darle un empleo, por pequeño que sea, aunque no sean 40 horas, por pequeño que sea, hemos de intentarlo? Y los parados lo quieren. Los parados lo quieren. Señor Vieitez, ¿qué le parecen las propuestas del señor Rosell? Bueno, vindo dun empresario non me extraña que diga iso e moito máis. Dice que o Estado está en perdas, pero hai unha cuestión. Cando as empresas están en perdas, a quen acuden? A papá administración ou mamá administración. Ese é o primeiro que fan. Nemargantes, cando o Estado ten unha situación complexa, donde hai, sobre todo, unha disminución nos ingresos, busca recursos propios por outros lugares para dar respostas á situación. Polo tanto, en primeiro lugar, é un debate trucado por parte do señor Rosell. Digo porque o lóxico e o normal é que un empresario que ten unha empresa ou os accionistas, cando teñen unha empresa en perdas, o normal é que puxeran máis cartos. Sexa por créditos ou por recursos El problema propios. del crédito en este momento en el Ben, país yo creo que está cerrado, ¿no? Bueno, pero Ya quisieran los empresarios poner más dinero de crédito, ¿no? Bueno, pero vamos a ver, se lle está exixindo á administración algo que a iniciativa privada non se lle pide. Entón, aí non se pode ser hipócritas en ese debate. Primeiro tema. E despois, a respecto de que un parado quede ese mini contrato. No. Eso en absoluto. Un parado que quere un posto de traballo digno, como calquer outro. E ademais o señor Rosell, pois, sigue profundizando no mesmo que leva 20 anos demostrado que non funciona, que na precarización das condicións de traballo o único que se fai é sobre todo cargar a crise nos que non a produciron, pero que teñen que pagar todos os días coa disminución do seu salario e do poder adquisitivo. A ver cando dunha vez por todas empezamos a falar dos salarios ou das indemnizacións, que lle chamen como queiran, do personal directivo que leva as empresas a quebra e aínda por enriba se van cunha pensión blindada e con salarios multimillonarios. Hemos hablado muchas veces de eso aquí en este programa, en todo caso. Vamos a ver, pero lo cierto es que hay la expectativa funesta de que lleguemos en el primer trimestre del 2012 a 5.250.000, es la cifra que se está barajando, ¿no? De alguna manera eso quiere decir, primero, que hay una gran crisis económica, desde luego, pero que también el sistema laboral español hace aguas en algún sitio, ¿no? Señor Moreira. Sí, vamos a ver, yo creo que las reformas hay que afrontarlas desde el punto de vista de facilitar la contratación. Hasta ahora ha habido siempre una fijación especial sobre afrontar la reforma laboral desde el punto de vista del despido. Yo creo que eso es un error y nuestro partido siempre ha defendido que eso es un error. Entonces, ahora hay que escuchar. Yo creo que el próximo presidente, Mariano Rajoy, va a estudiar, ya tendrá estudiado, ¿no?, lo que va a proponer, va a escuchar a todo el mundo y yo creo que tiene que haber una reforma laboral estructural y escuchando a todas las partes implicadas y que sea lo más positivo para todos. Lo que no se puede hacer es lo que se ha hecho hasta ahora con este gobierno, que aún sigue estando el gobierno socialista, aún en funciones, pero seguimos teniendo al Rodríguez Zapatero de presidente. Lo que no se puede hacer son reformas parciales, cachito a cachito, porque así no se consigue nada. Tenemos que hacer una reforma global, porque haciéndola cachito a cachito ya vemos que el resultado es el que es. Ha pasado ya más de un año desde aquella reforma laboral y los resultados los tenemos encima de la mesa. Entonces, reforma laboral la hay que hacer, pero escuchando todas las partes y buscando lo mejor para todas las partes. Y yo creo que lo de mini empleos yo no entiendo muy bien en qué consiste, pero yo creo que Pues están planteando fomentar la contratación se a tiempo están planteando parcial. Empleos de prácticamente 400 euros, Claro, ¿no? Que ese pero contratación a tiempo parcial, no, no. 400 euros. Es el equivalente a una contratación de tiempo parcial, ¿eh? No. Pero son mini empleos, pero No, no jornada no, completa. no, que va, sino que va. Traballo de 8 horas mínimo, 400 euros de salario e a opción con cargo ao traballador as cotizacións á Seguridade Social. Eso é o que se está planteando. E outra cousa non existe, porque senón hai posibilidad do contrato a tempo parcial. Pois está recoñecido. Por eso, Claro, eso está recoñecido, por eso Sí, non. sí, pero por eso os 400 euros son para unha xornada completa. Señor Leiceaga, su opinión. Vamos a ver, o do funcionariado. Nos collemos Europa, no? E vemos os países que teñen unha carga de funcionarios cada 1000 habitantes menor e comprobamos con certo asombro que son Grecia, Portugal, Irlanda e en cuarto lugar España. Os que teñen máis carga de funcionarios, hombre, todos os países nórdicos. Resulta que onde está a crise é aquí e os países nórdicos se van moi ben. Dá a impresión de que crise e carga funcionarial non ten demasiado que ver. Segundo, home, a eficiencia hai que buscala tamén na administración. Por tanto, os funcionarios que estén facendo un traballo que non teña un rendimento adecuado, terán que facer outra cousa e, en último extremo, pois se podrá prescindir deles como noutras actividades. Por tanto, eficiencia sí, pero non creamos que está aquí o problema, porque non está aquí, o problema está noutro lado. En relación cos mini empregos, o sea, eu creo que temos que recoñecer, eu aquí me vou apartar un pouco do discurso, digamos, político, estricto senso, temos que reconocer que temos en España un problema relacionado co mercado laboral. Non é normal no contexto europeo que teñamos tantas dificultades para crear o volumen necesario de emprego e, sobre todo, que destruamos tantos postos de traballo no momento en que hai unha crise. Eso quere dicir que algo falla. E ese algo que falla, pois ten algo que ver, sin duda, co mercado de traballo, non só, seguramente tamén cos comportamentos empresariais nese momento de crise, pero tamén co mercado de traballo. O que pasa é que eu creo que a receta do señor Rosell vai nunha dirección contraria a que a mí me parecería razonable, que ahora mismo hai unha segmentación no mercado de traballo entre traballadores moi protegidos e outros que teñen contratos precarios e que teñen un nivel de protección moito máis baixa. Bueno, eu creo que se trata de traballar a favor dunha aproximación notable das condicións dese mercado segmentado para evitar, digamos, que cando hai problemas nunha empresa, pois, os que están nunha posición máis precaria nos prescindimos deles e os outros os conservamos, porque senón nos costa moito. Non? Entón, temos que facer aí un traballo en favor do que se fala da flexiseguridade, pero non vai na dirección do señor Rosell, vai na dirección de decir: bueno, axustemos flexiblemente, pero ao mesmo tempo protexamos ao traballador, ¿no? E ese é a línea que hai que seguir. Bien, seguro que seguiremos hablando en los próximos programas, seguramente ya el próximo año, del tema del paro, del desempleo y de las medidas que hay para luchar contra esta lacra. Marcos, vamos con la primera pregunta del espectador. Adelante. Vamos pues con la primera pregunta de la noche. Nos la envía José Ángel Estrada y hace referencia a la caída en desgracia del marido de la infanta Cristina. José Ángel quiere saber si les parece suficiente el castigo de la Casa Real para Urdangarín, apartándolo de los actos oficiales, y si creen que este caso podría acabar con la tradicional invulnerabilidad de la Casa del Rey. Bueno, señor Moreira, ¿cuál es su opinión? ¿Cree usted que la Casa Real está afectada o dañada por este caso? Vamos a ver, o que está claro que nos defendemos, como defendemos cando se fala de calquera persona, que hai que respetar o principio básico constitucional da presunción de inocencia. Temos que partir de aí. Sobre as decisións da Casa Real eu non vou opinar, o sea, non teño ningún criterio nin autoridade para opinar sobre as decisións da Casa Real. En todo caso, sí que se está estando un pouco afectada na imaxe pública, non pola presión mediática que se está producindo actualmente, a Casa Real nos afecta a todos, por lo tanto, home, queiras ou non, sí que molesta a Casa Real que se urdan ese tipo de noticias, e de certo modo sí que lle afecta. Ahora, eu creo que, bueno, que a decisión que tomaron está ben tomada, a Casa Real ten que seguir o seu camiño, deixaron ben claro que incluso o propio Urdangarín creo que dixo que as súas actividades non teñen nada que ver coa Casa Real, el mismo está dicindo, a través do seu abogado, dixo que non tiña nada que ver unha cousa coa outra, o que terá que ser é que se fixo algo, pois terá que ser xulgado como calquera outro español, non? Pero sempre respetando o principio de presunción de inocencia. Señor Vieitez. Efectivamente, non seremos nós quen entremos nas cuestións da Casa Real, sobre todo pola nosa conocida posición, non?, a ese respecto. Pero apartándonos ou intentando apartándonos un pouco da nosa posición, o que si é certo é que a Casa Real é un estamento do Estado e, polo tanto, deberá de someterse ás mesmas disciplinas e á mesma transparencia que o resto dos estamentos do Estado. É dicir, si forma parte do entramado de gobernanza do Estado, pois o lógico normal é que tivese exactamente o mismo. Isto que puxo en evidencia que, en primeiro lugar, hai que abrir máis determinado tipo de estamentos, hai que abrilos máis hacia a cidadanía, que se teña maior coñecemento, e despois, en segundo lugar, que efectivamente a xudicatura final determinará se hai responsabilidades ou non, e en que términos, pero o que hai que acabar en certa medida con determinado tipo de prácticas que en absoluto favorecen, eu creo que o ben público. Xa non vou entrar en maiores cuestións. Señor Leiceaga. Sí, bueno, hoxe vimos en Francia un exemplo, o mellor un pouco tardío, non?, co presidente Chirac, expresidente Chirac, que foi condenado a 2 anos pola súa xestión no Concello de París, non?, unha xestión que tiña algún tipo de corrupción, non? Eu creo que eso indica que ninguén está ao marxe da xustiza e neste caso, pois eu creo que é o mesmo, non? O señor Urdangarín, presunción de inocencia, pero tamén permitir que a xusticia actúe até o final e se é culpable, pois que asuma as responsabilidades que correspondan, non? En todo caso, a Casa Real ten unha diferencia cos políticos, digamos, e con outros estamentos do Estado, que é que non se somete ás eleccións, non? A súa representatividade non ven de aí, non? Ven do capital de confianza que poida ter, non? Que hai algúns monárquicos, outros republicanos, pero en todo caso, maioritariamente parece que ten un capital de confianza que foi ganando o rei en todo este tempo. Claro, estas cousas son tremendas para ese capital de confianza, ¿no? E neste sentido eu creo que a propia Casa Real é a principal interesada en que este tipo de asuntos non sucedan en absoluto, porque minan a súa credibilidade, e en todo caso, cando suceden, pois eu creo que unha actuación contundente e rápida como a que tivo a Casa Real pois é a máis adecuada. Bien, la imagen que los ciudadanos tienen de la clase política ya sabemos que es muy negativa. Una de las medidas para intentar mejorarla ha sido la publicación del patrimonio de los parlamentarios. La cuestión en este momento es saber si es un gesto evidentemente, si ese gesto realmente es eficaz. Los políticos gallegos han decidido finalmente publicar sus patrimonios, un ejercicio de transparencia destinado a combatir la desafección de los ciudadanos con la clase política, agravada en gran parte por los últimos casos de corrupción. Y al analizar las cuentas de la Xunta y de la oposición encontramos de todo un poco. Los hay más y menos ricos, pero desde luego hay un nombre que sobresale por encima de todos los demás. Es el del consellero de Economía e Industria, Javier Guerra, que declara un patrimonio de 15,6 millones de euros y sin una sola deuda en su haber, es todo suyo. Pero que nadie se asuste, no lo ha sacado de las arcas públicas. Javier Guerra amasó la mayor parte de su fortuna durante su etapa como empresario, cuando dirigía firmas como Nike Iberia o Skechers. A mucha distancia de Guerra, el siguiente en la lista de los más ricos de la Xunta es el consellero de Cultura. Durante su etapa como cónsul en Nueva York, Roberto Varela consiguió reunir un patrimonio que supera los 600.000 euros. Eso sí, en este caso solo la mitad es enteramente suya, la otra mitad figura como deuda. Si bajamos a la tercera posición, encontramos por fin al presidente de la Xunta. Feijóo declara 130.000 euros en cuentas de ahorro, unos 75.000 en un plan de pensiones, dos casas, dos fincas y un Citroën que sustituyó a su Audi A4 cuando llegó a la Xunta. En cuanto al resto de los conselleiros, ninguno supera los 200.000 euros. En el escalafón más bajo encontramos a la titular de Facenda, Marta Fernández Currás, cuyo patrimonio ronda los 78.000 euros. 8 de los 10 conselleiros son por tanto superados por el líder del PSdeG. En la cuenta de Pachi Vázquez solo hay 13.600 euros, pero el socialista cuenta con acciones empresariales en Alecrín Dourado y Sandulces, cuyo valor supera los 200.000 euros. Una cantidad que, sin embargo, palidece si la comparamos con el patrimonio de la exconselleira nacionalista Teresa Táboas, que además de 200.000 euros en cuentas corrientes, también tiene 1,5 millones en participaciones empresariales. Por si esto fuera poco, también posee solares urbanos, locales comerciales y gasolineras en México, de las cuales no especifica su valor. Pero entre las filas de los nacionalistas también aparecen patrimonios más humildes. Es el caso de su líder parlamentario, Carlos Aymerich, que declara 28.000 euros, dos coches y una hipoteca. Bien, la clase política sigue siendo la tercera de las preocupaciones para los ciudadanos en España. Mal que les pese a ustedes, porque evidentemente seguramente que pagan justos por pecadores, ¿no? Son quizás los casos excepcionales. ¿Creen ustedes que esta medida realmente es eficaz? ¿Es una medida puramente formal de cara un poquito a la galería? ¿O realmente creen que es un gesto importante, que los ciudadanos realmente lo valoran? Señor Vieites. Sinceramente non o teño moi claro que con isto ¿No? consigamos romper esa imaxe nos pensamos que fabricada das persoas que estamos na política, que hoxe estamos na política e que mañá ou estamos no paro ou estamos na empresa si temos esa sorte, digo esa sorte dadas as circunstancias que antes discutíamos. En ese sentido, creo que é positivo para que se vexa, pois, en certa medida o que é cada quen, pero eu creo que a medida debería de ir encamiñada a canto tiña cando se entrou na política, na administración correspondiente, neste caso no Parlamento, e canto tes cando saes. Porque en certa medida, eu creo que esa medida deberá de ir dirixida a controlar se alguén se enriqueceu na administración correspondiente, en ese sentido. Eu non entro no patrimonio de ninguén, por certo, é a primeira vez que o vexo, só coñezo o meu e non me preocupa dos demais, porque eu en principio entendo coas discrepancias políticas e ideolóxicas que temos, pero eu entendo que a inmensa maioría da xente que traballa na política faino pola súa idea. Para min pode ser equivocado ou non, pero faino pola súa idea e non vai con outro tipo de criterios, que é unha das mensaxes que se lanza. Porque a min a verdade tamén me gustaría discutir se os políticos somos realmente o terceiro problema, os especuladores en que posición están. Pues las encuestas dan como tercer problema a los políticos, ¿eh? A lo mejor salimos a la calle a hacer una encuesta de qué dicen sobre los banqueros. No creo que sea mucho mejor la imagen, ¿no? Señor Moreira, ¿cuál es su opinión? ¿Es eficaz Bueno, el gesto? Nos valoramos este sexto, esta actuación voluntaria, porque hai que decir que non é obrigatorio. Que está de facer moda, esto. Por cierto, ya ven que la Casa Real también va a publicar su patrimonio, por lo menos lo que hace con los fondos públicos, ¿no? Quiero decir que se está convirtiendo en una conducta habitual, ¿no? Ben, pero nós que pensamos que é un esforzo e un compromiso pola transparencia, unha transparencia que é bastante acaído para xerar un clima máis de confianza e de transparencia e de confianza da sociedade nos políticos, sobre todo nestes momentos últimamente tan convulsos, non, polas circunstancias sociais, políticas, económicas. Entonces, nos valorámoslo positivamente, únese a outros mecanismos de control que xa existen, como a declaración de bens que se deposita ao inicio cando un toma posesión como diputado, os controles fiscais aos que está sometido calquer ciudadano de Administración de Facenda, por exemplo. Evidentemente isto non aporta nada, non? Máis que pois, na rúa pois, o cotilleo de ver o que ten fulanito e menganito. Da para hablar en el bar al día siguiente, ¿no? O que sí aportará será contrastar o estado patrimonial que ten un político cando entra en política e o estado patrimonial que ten cando deixa a política, e se hai un incremento desmesurado de patrimonio que non está justificado, pois aí sí que pode ser útil. Entendemos que este sexto realizado pois va a ser útil para iso. Pero en todo caso, ahora que compre pois se convertir en obrigatoria, danlle rango regulamentario ou legal a esta, como obriga a isto que ata ahora é algo voluntario que fixemos os diputados do Parlamento de Galicia. Señor Leiceaga, su opinión. Bueno, eu creo que isto é inevitable, non? Máis que é inevitable porque estamos nunha profesión un pouco rara, non? Dicir, primeiro porque estamos sentados diante da opinión pública. ¿Usted cree que ahora los políticos están más vigilados, entre comillas? ¿Se sienten ustedes más vigilados, más juzgados por la población? O sea, no, eu creo que nos estamos sometidos a un escrutinio constante por dúas razóns. Porque a prensa fai esa función, e fai unha función, digamos, que os cidadáns lle trasladaron á prensa e fai esa función adecuadamente, e en segundo lugar, porque a diferencia de outras profesións, non hai intereses corporativos que predominen sobre a competencia interna. Entón, hai unha vixiancia duns partidos sobre outros, non?, que tamén actúa e que fai que estas cousas sexan inevitables. En sí mesma non ten demasiado valor, ten un valor ligado, pois eso, ao cotilleo, non?, que a mí non me gusta, eu non conozo máis que por isto que vin, ademais estaba fora cando se publicaron, ni siquiera lín a prensa, decir, por tanto, descoñezo isto. Si vemos a película, non?, non como unha foto fixa, sino unha película, non? E cando vexamos os distintos fotogramas e como van evolucionando, pois isto pode ter algún valor. Efectivamente, aquel que queira facer trampas vai seguir facendo trampas, pero van a ser un pouco máis difíciles que antes, non? E nese sentido, pois eu creo que isto forma parte dun conxunto de xestos, de accións, máis que de xestos, de accións importantes que facemos desde hai algún tempo. É dicir, os nosos soldos, os que vivimos desto, pois levan baixando os últimos 3 anos, non? É dicir, bueno, por qué? Porque tamén os cidadáns o están pasando peor. Bueno, en este sentido, pois hai que decir que pois fixemos un esforzo solidario, simbólico, pero para os nosos bolsillos ten importancia, igual que fan os restos funcionarios, non? Pois bueno, eso está ben. Efectivamente. Bien, si les parece vamos con la segunda y última pregunta de la noche. Adelante, Marcos, por favor. La segunda pregunta de la noche nos lleva a hablar de la izquierda abertzale, pero antes permítame, como siempre, recordarle a nuestros espectadores que pueden enviar sus propias preguntas al correo electrónico galiciaopina@populartv.net. Y ahora sí, damos paso al correo de Pablo Arroyo, un espectador que se muestra preocupado por la entrada de Amaiur en el Congreso. Quiere saber si les parece positivo que la izquierda abertzale vaya a tener voz y voto en la próxima legislatura. Bien, señor Moreira, ¿cuál es su respuesta con esta pregunta? Vamos a ver, a mí personalmente me preocupa que gente con este pensamiento, con estos antecedentes, haya entrado en el Congreso de los Diputados. Pero también tengo que decir, reconocer que son representantes elegidos libremente en un proceso democrático, igual que han sido elegidos El resto de los diputados que van a integrar el Congreso de los Diputados, o de la misma forma que somos elegidos los parlamentarios del Parlamento de Galicia. Por lo tanto, tienen toda la legalidad y legitimidad del mundo, por lo tanto, miembros de la Cámara y como miembros de la Cámara, como otros cualquiera, tienen que ser tratados. Señor Benítez, opinión? A nosa opinión, nós sempre abogamos por unha saída política ao conflito de Euskadi. En ese sentido, o que haxa representación diversa e variada, que xa había antes, pero agora coa incorporación da Amaiur, que incorpora pois unha porcentaxe nada despreciable do pobo vasco, pois, sinceramente, nos o vemos con optimismo na medida en que isto debe de permitir para dunha vez por todas acabar con unha lacra que xa se debera de acabar fai tempo, pero que, insistimos, non se conseguiu. Ben, haberá que ter xestos por parte de uns e de outros e, sobre todo, que estas persoas que representan pois un sentir e unha porcentaxe da poboación determinada entendan que se pode acadar mediante a loita política, se pode acadar determinados dereitos que do outro xeito, sinceramente, pois pensamos que estaban abocados ao fracaso e ao sufrimento tamén. Señor Leiceaga. Sí, eu creo que temos que facer un exercicio de comparación entre, pois, unha situación hai uns anos donde, pois, ETA seguía matando e a esquerda abertzale estaba fora do Parlamento e das institucións, e a situación actual, no?, donde ETA pois, decide acabar a súa luctuosa carreira criminal e a esquerda abertzale está dentro do Parlamento. Eu creo que esta situación, desde logo, é moito mellor para todos, no?, para todos, e sobre todo para os cidadáns do País Vasco, sobre todo os que máis sufriron, e para o conxunto dos demócratas. No? Neste sentido, pois, creo que temos que tender a favorecer a normalización da presencia institucional da esquerda abertzale sempre que cumpla, digamos, coas normas democráticas que nos demos entre todos. No? E se é así, pois hai que aplicarlle as mesmas normas que o resto. Exactamente as mesmas normas que o resto. Tamén para a constitución de grupos parlamentarios. É dicir, para todo, as mesmas normas. Bien, nos queda, señores, poco tiempo. No quiero terminar este programa sin ir a nuestra sección ya habitual de La Calle Opina. Estos son los testimonios que hemos recogido esta semana en las calles de Galicia. La lucha por erradicar la violencia de género pasa por buscar la complicidad de toda la sociedad, informar a las víctimas de sus derechos y conseguir el rechazo social hacia los maltratadores. En nuestro país, el 6% de las mujeres son víctimas de maltrato machista al menos una vez en su vida. En los últimos 10 años, 679 mujeres han sido asesinadas. En lo que respecta a 2011, ya se han registrado 57 víctimas mortales, 3 de ellas en nuestra comunidad. El último suceso trágico ocurría este lunes en Carral, A Coruña, cuando Matilde Vázquez, de 38 años, perdía la vida en manos de su expareja. Endurecer las leyes y mano dura contra el maltrato es la solución que proponen los ciudadanos gallegos a este problema social. Hombre, en principio prevención en los centros escolares y informar eso mucho a la gente joven, porque muchas veces los problemas empiezan a esas edades, y luego ser muy duros con la aplicación de las leyes. Coger a todos esos y meterlos allá en un monte, en una cárcel, y que no salgan. Poner las leyes un poco más duras, quizás. Los juzgados gallegos han dictado en lo que va de año más de 1.110 órdenes de protección para mujeres víctimas de violencia de género. Son muchos los hombres y mujeres que tienen claro que si a ellos les pasase, denunciarían. Denunciar, hay que denunciar, ¿no? Eso ya se sabe. Si hay que castigar, hay que castigarlos el momento y no retirar la denuncia. En principio creo que sí, pero vamos, me imagino que es muy complicado hasta no verse, pero yo creo que sí. El miedo y la vergüenza son una barrera que en muchos casos impiden imponer las denuncias y que desde las organizaciones insisten en que se deben romper para poder poner así fin a esta lacra social. Pues sí, porque aún seguimos en tiempos atrasados. Y si no hablas con las gitanas, que tienen que tener respeto al marido. Y todavía hay, sí, miedo o pánico a que se sepa, ¿no?, a que se haga público, sí. A pesar de que los datos son aún escalofriantes y de que queda mucho por hacer, la lucha contra la violencia machista va por el buen camino porque las víctimas denuncian más y un mayor número de denuncias implica una mayor concienciación. Los datos son alarmantes: 56, 57 víctimas en España, tres de ellas en Galicia, víctimas, más de 1.000 casos de órdenes de protección que ha recibido la Xunta de Galicia. No parece que seamos muy eficaces en la lucha. No sé si es un problema de prevención, si es un problema de denuncia, como dicen la mayoría de las organizaciones que trabajan. ¿Es realmente una de las lacras de nuestro siglo, señor Moreira? Por suposto, vais que levamos unhas últimas semanas, uns últimos meses realmente terroríficos, non? En episodios, todos os días estamos vendo episodios novos, hai unha auténtica avalancha de asasinatos destes ruins. Eu creo que hai que seguir avanzando, primeiro na educación, non? Desde pequenos os rapaces hai que conciencialos de que ningún é máis que outro, nin os homes son máis que as mulleres, nin as mulleres son máis que os homes, educalos nun contexto de igualdade desde que son pequeniños. Hai que empezar por aí, seguir mantendo a prevención, incrementar a axuda, porque hoxe en día hai moita máis información, hai moitas máis mulleres que xa teñen menos medo a denunciar feitos, pero aínda non é suficiente, non? As medidas, os medios hai que poñer todos os posibles dentro do contexto no que estamos, o que temos que loitar é cada día por que non volva a ocurrir isto. Isto, como igual que cos accidentes de tráfico, nunca ningún pode estar satisfeito co que se leva feito en medidas de prevención, pois nesto igual. Hai que traballar día a día, isto é algo que non remata un día para outro, pero básico empezar pola concienciación social da xente na educación, prevención, información e axuda. Señor Vieites, ¿usted cree que se deben endurecer las medidas penales? Que ahí está a lo mejor el problema, o realmente el problema radica más bien en la prevención y sobre todo en la denuncia, ¿no? Eu creo que o problema está na educación, na formación. Básicamente é iso, porque é certo que quen o sufren son as mulleres e sobre todo as mulleres concretas, non? Pero isto hai que tomalo como un fracaso da sociedade no seu conxunto. É dicir, algo está fallando, e estamos fallando todos, todos en xeral, cando non somos capaces de atallar algo que aparentemente todos condenamos, pero que si é certo que despois, cando se dan os casos, a veces, inclusive o entorno máis próximo, pois ou se di que exageras, ou non será para tanto, ou a veces inclusive se ve hacia outro lado e non se quere recoñecer unha realidade que vaise amosando pouquiño a pouco, pero detrás ou no fondo agacha pues prácticamente. Sobre todo que a lo mejor hacemos hincapié en el número de víctimas, pero la víctima es cuando ya ha sufrido un maltrato constante de muchísimos años, que eso ¿no? Vou, é dicir, algo que ten que ser un mecanismo automático, e que comentaba un pouco Jacobo, é dicir, un home non é máis que unha muller. E a partir de aí, pois, eso hai que estendelo, pero algo está fallando, porque xa non é só o incremento do número de víctimas, sino tamén, eu lémbrome dunha enquisa aínda non fai moito, en donde arrosaba algo tremendamente preocupante, porque se pode dicir, bueno, é da xente maior que foi educada en outra época de autoritarismo. No, estaba falando da xente nova. Sí, la última víctima tenía 38 años. Sí, pero aparte deso, a xente nova manifestábase, inclusive as mulleres en certa medida daban a entender que aceptaban pois certo autoritarismo, sin ir a maiores. Por lo tanto, algo estamos fracasando xa nas medidas preventivas. O que non podemos é curar, porque curar é basicamente enterrar a unha víctima. Entón, en ese sentido, por aí non podemos chegar. E depois hai outro aspecto que eu creo que tamén é importante, é non lanzar mensaxes contradictorios á sociedade. En ese sentido, hai determinadas sentencias, sinceramente, que eu pediría un pouco máis de mesura por quen as escribe ou quen as dicta. Porque, sinceramente, poderemos tamén facer todos cantos esforzos que iramos, pero con que haxa unha persoa que ademais está constatado de que exerceu esa violencia machista, pero sae este señor, bueno, un destes últimos que matou a súa muller, está cobrando a pensión. Mató a su mujer y a su hijo, ¿no? Y está cobrando una pensión en la cárcel de hace 13 o 15 años. Me estás dicindo que eu teño carta libre para facer o que queira porque aínda por enriba estou premiado. Esa é a mensaxe contradictoria. E eu creo o famoso caso dos dentes, é dicir, ese tipo da muller que lle romperon os dentes, é dicir, que en certa medida eso a quen é potencialmente ou quen o está practicando dice, bueno, Podo ter, por aí tamén me podo sair. Señor Leiceaga, ¿usted cree que además este tipo de situaciones puede agravarse con una situación de crisis económica? Quiero decir, de hecho, pues en los datos de paro, el paro femenino, así como el paro juvenil es altísimo, el paro femenino también lo es, ¿no? Es decir, la mujer en ese caso está doblemente castigada por la crisis. Claro, isto é unha patoloxía social moi extensa, digamos, que vive entre nós e que non temos forma de identificar porque forma parte das relacións no interior da familia, que é xustamente o que está máis protexido, no? E ao mesmo tempo máis oculto. No? E a gran importancia que ten o que fan as persoas próximas, no? E a sensibilidade desas persoas próximas para decir: "Isto non pode tolerarse". No? O que decía vostede eu creo que ten algo de razón. No? É dicir, hai aquí, por unha parte, un desexo dunha posesión absoluta por parte de normalmente homes, no? Con un espírito machista, e por outra, pois, mulleres que deciden vivir a súa vida e non estar sometidas a este tipo de control perverso. No? E cando isto sucede, pois hai un choque que moitas veces, pois, dá lugar a unha agresión. Claro, a agresión é o último estadio, pero antes hai moitas outras cousas máis, no? E a pena de prisión, pois normalmente se produce cando xa é inevitable, no? Cando xa sucedeu algo que non podemos volver atrás, no? É dicir, e entón isto é un fracaso. No? E aí, pois claro, a crise provoca que a posibilidade de vivir de maneira autónoma e de escapar deste drama pois a veces xa é moito máis complicado. Por eso deberíamos facer un esforzo desde os poderes públicos e neste caso tamén a comunidade autónoma para reforzar, pois, iniciativas como a que o goberno anterior puxera en marcha, no? Con aquel nome un pouco rimbombante, pero que indicaba ben a que era o salario da liberdade, no? É dicir, pois, posibilitar que as mulleres que estén nesa situación poidan comenzar unha nova vida. No? Entón, recortar aquí, desde logo, non é boa cousa. No? Ahí no va a recortar en la propuesta de los 120 millones. No. Na proposta dos En las políticas sociales. Na proposta dos 400 millóns iba unha parte que reforzaba as políticas sociais, pero eran 400. Desos 120 era para esto, para as políticas de emprego. Bueno, se aprueban la semana que viene, entiendo, los presupuestos del 2012. Sí. Hay fecha ya, ¿no? Sí. Es en el pleno de la semana que viene. La semana que viene. Día 20-21. 20-21, martes y miércoles. Muy bien, pues señor Leiceaga, le agradezco mucho su participación en el programa, espero contar con su presencia más adelante. Señor Vieites, también a usted muchísimas gracias por su participación y hasta pronto. Les deseo a los tres unas felices fiestas, por supuesto. Señor Moreira, muchas gracias. Gracias a ustedes. Felices fiestas. Yo a ustedes les invito a que vuelvan a este programa el próximo martes a las 10:30 en Galicia Opina, en la tertulia con los periodistas, y hasta entonces pasen una muy feliz noche.